Falamos agora das cláusulas de chan. Neste momento, aínda son moitas as persoas afectadas que seguen agardando unha solución. O Goberno aprobou un decreto de protección aos consumidores, pero o certo é que algúns bancos non responden ás reclamacións dos clientes ante ese tipo de práctica abusiva. Miguel López, secretario xeral da Unión de Consumidores de Galicia, que tal? Moi bons días, benvido un día máis. Moi bons días, grazas. Bueno, antes de entrar a resolver as dúbidas sobre este tema, gustaríame lembrar e explicar exactamente que son as coñecidas como cláusulas de chan. Bueno, pois as cláusulas chan é unha cláusula que de natureza financeira que afecta ao prezo que os usuarios pagan por un préstamo ou por un crédito habitualmente de natureza hipotecaria. Non quere dicir que non o podamos atopar en outro tipo de préstamos persoais destinados á adquisición de outro produto diferente. O que fan de facto é convertir un préstamo a xuro variable no que poderíamos esperar que houbera subas ou baixadas, ou cando menos variacións nas cotas que pagamos periódicamente, acaba por convertilo nun préstamo a tipo fixo, no momento en que o índice de referencia, o que está, valga a redundancia, referenciado ao noso préstamo, pois acada unha porcentaxe ou un determinado límite. A partir de aí, no momento en que baixa dese chan que se establece no noso préstamo, pois empezaremos a pagar ese importe o derivado da aplicación dese xuro en lugar do que debería aplicarse e que aparece como elemento principal do contrato, que é un préstamo variable. Normalmente, cando falamos de préstamos hipotecarios, o coñecido xa prácticamente por todos os galegos e as galegas, o famoso Euribor. Bueno, trátase dunha serie de actuacións que bueno, segundo varias sentencias, foron declaradas abusivas e por iso o Goberno puxo en marcha un decreto instando aos bancos a que devolvan as cantidades cobradas de máis, cobradas indebidamente, non? Non sei se están dando resultado este tipo de decretos, se os bancos realmente están cumprindo esta normativa ou estades detectando que non é así? Bueno, o primeiro que temos que deixar claro é que aínda os máis madrugadores, imolo dicir así, ao tempo de presentar a súa reclamación, todavía non transcurriu o prazo que se establecía nese Real Decreto Lei precisamente para dar resposta aos usuarios. O que se establece é un prazo límite de 3 meses que podía empezar a contar, e de feito en moitos casos, dependendo da entidade e cando puxeron en marcha ese servicio especializado de atención das reclamacións, podemos estar falando do mes de febreiro. Por tanto, como digo, ese prazo que se establece no decreto é un prazo de 3 meses no que tería que chegarse definitivamente a unha solución no caso de que fructifique que haxa unha oferta por parte da entidade financeira que sexa aceptada polo consumidor. Polo tanto, o primeiro que temos que dicir é que non nos vayamos a preocupar todavía en exceso porque estamos dentro do prazo que ten a entidade financeira para contestar. Cuestión diferente se xa estamos empezando a coñecer respostas que estean remitindo distintas entidades financeiras. E temos que dicir que efectivamente xa é así. Hai entidades financeiras que xa están empezando a contestar e o que temos que dicir que de xeito ou de forma moi diferente entre unhas e outras. Como moi ben acababas de apuntar, Laura, estamos a facer referencia a unha cláusula que na súa esencia se considerou abusiva, aínda que afectara un elemento esencial do contrato, porque o consumidor non foi informado debidamente das consecuencias de natureza económica que podía ter no prezo que pagaba por ese préstamo. E, polo tanto, unha cláusula, ademais, que foi declarada abusiva tamén en relación con distintas entidades financeiras. Non vamos a falar de que sexa exclusivamente atribuíble a unha entidade en concreto, senón que se trata dunha práctica xeralizada que puxo en marcha nos últimos anos prácticamente todas as entidades financeiras, salvo contadas excepcións. Polo tanto, o que nos parece extraño e, desde logo, non correcto é que a resposta que se lle estea dando ao usuario sexa tamén, polo tanto, diferente. Falamos dunha mesma problemática e, sin embargo, as respostas son de signo tan contrario como que en algúns casos nos podemos atopar ofertas ou ofrecementos para restituir cantidades que se asemellan moito ao que desde os nosos cálculos, por exemplo, que podemos realizar en entidades como Unión de Consumidores de Galicia, pois se asemellan moito con pequenas diferencias ou incluso ás veces prácticamente nulas a outras situacións nas que nos atopamos diferencias de miles de euros entre o que ofrece a entidade financeira e o que nos consideramos que debería ter dereito a verse restituído. Claro, unha das ideas clave xa é ter claro canto nos deben devolver, non? Como se fan eses cálculos e que, sobre todo, que documentación precisamos para poder calcular os cartos que se cobraron de máis?
Como documentación, creo que non poderíamos facer uns cálculos correctamente se non dispuxéramos, evidentemente, da propia escritura do préstamo, no que se establecen todas as condicións aplicables ao mesmo, non solamente o tipo de índice de referencia e a propia cláusula chan, senón tamén o diferencial aplicable e calquera outro tipo de bonificación que se pudera ter aplicado pola contratación de produtos, que é moi habitual, non? En segundo lugar, necesitaremos unha vida, o que é un informe ou un movimento de extracto, un extracto de movementos de todo o préstamo, da conta do préstamo. Pero para deixarlle claro aos usuarios, non da conta corrente na que se domicilia o pago dos recibos, senón a propia conta bancaria que ten o que dá nome ou número, perdón, ao préstamo hipotecario. Cando nós contratamos un préstamo, temos a documentación e un recibo dos que temos periódicamente, veremos que se fai referencia a un número de préstamo. Ese número de préstamo correspóndese con unha conta bancaria específica e é da que debemos coñecer todos os movementos desde que se asinou o préstamo ata o momento no que nos atopamos. Porque, en primeiro lugar, o que deberemos calcular é ser quen de chegar a unha conclusión en canto a importes idéntica a dos recibos que o banco nos pasou periódicamente para, posteriormente, utilizar como índice de referencia non a cláusula chan, senón o tipo de referencia ou o tipo de xuro que viña establecido no noso contrato. A Administración Autonómica de Galicia puxo en marcha, en colaboración co Consello do Colexio de Economistas, unha ferramenta a disposición de distintas oficinas ou entidades dedicadas á defensa do consumidor e usuario que poden facilitar este traballo. Ainda así, temos que dicir que o traballo non é un traballo sinxelo, é dicir, isto non é unha cuestión que poidamos resolver introducindo 4 datos nun simulador. Sí, ten a súa complexidade. Ten a súa complexidade. E, sobre todo, un chamamento importante á cidadanía, porque é un problema que nos temos atopado e é que diferentes simuladores aos que podemos acceder a través de internet, de distintas entidades, organizacións ou incluso ferramentas de cálculo que podemos acceder libremente, os resultados que nos están a dar, Laura, son moi diferentes, pero moi diferentes ás veces con diferenzas de non centos, sino miles de euros entre os cálculos que fai unha ferramenta e outra. Por lo tanto, creo que o mellor consello que podemos dar é poñernos sempre en mans de alguén que saiba o que está facendo, de que saiba realmente realizar eses cálculos e poda valorar debidamente a oferta que lle está facendo a entidade financeira. Desde logo, segundo consello, se me permítese, presa ningunha, é dicir, a entidade financeira que nos faga un ofrecemento, vamos a exixirlle que nos la faga por escrito para que podamos acudir a donde consideremos máis oportuno e valorar se eses cálculos ou ese ofrecemento que se nos fai é respetuoso co que realmente nos corresponde. Bueno, pois son algunhas recomendacións, a verdade é que é un tema que dá para falar moitísimo e que está xerando moitas dúbidas. Seguiremos de seguro en vindeiros programas falando deste asunto das cláusulas de chan. Gustaríame tamén que lle dese resposta a un espectador, Ángel, que nos escribiu facéndoche unha consulta en relación tamén a unha hipoteca que tiña formalizada dende o ano 2006, non? El preguntaba se tiña a posibilidade de recuperar as cantidades anteriores á sentencia do ano 2013, non? Esa era a cuestión que che planteaba. Que lle dirías? Pois que sí, por suposto. Quizáis o que debemos deixar clara a xente é que distintas noticias que están accedendo aos medios de comunicación recentemente poden, e de feito, están a crear bastante confusión entre moitos galegos e galegas, xa que en algúns momentos escoitamos e leímos titulares que dicían con independencia do que dixera no seu momento o Tribunal Supremo 9 de maio de 2013, os galegos e galegas poderán recuperar as cantidades pagadas con anterioridade ou as cantidades cobradas de máis ou en exceso antes desa data, e, sin embargo, as recentes sentencias parece que dicen o contrario. Vamos a matizar e facer referencia que aquelas persoas, solo, exclusivamente aquelas persoas que xa acudiran a un procedimento xudicial individual que xa se resolvera de forma definitiva e firme, xa unha sentencia firme non recurrible, ese sí que non poderán recuperar as cantidades se no seu momento o xulgado ou tribunal non llo concedeu. Claro. Pero aquelas persoas ás que lle restituíran cantidades sobre a base dunha sentencia dictada nun procedimento colectivo, como puido ser precisamente o que deu orixe a esa famosa sentencia do 9 de maio de 2013, todos eses poderán recurrir. Para que nos fagamos unha idea, estamos a pensar en unha entidade financeira na que moitos galegos no seu momento confiaron para solicitar un préstamo, as antiguas caixas galegas, para ser máis exacto, e a entidade financeira resultante a día de hoxe foi condenada nesa sentencia do 9 de maio de 2013, pero iso en absoluto significa que se nós individualmente non acudimos a un proceso xudicial, non podamos agora reclamar esas cantidades. Por suposto que o faremos, poderémolo facer, e así o ratificaron xa tres audiencias provinciais da nosa comunidade autónoma. Bueno, pois queda clara tamén esa resposta. Lembramos a todos os espectadores que poden enviar as súas dúbidas ao programa da revista para que o experto, neste caso Miguel, lle dé resposta ás súas cuestións. Un placer, como sempre. Vémonos próximamente. Moitas grazas. Grazas a vos.
Bueno, e seguimos avanzando con máis asuntos. Os amantes da